súa chegada ao banco do conxunto departamental, o equipo aínda non perdeu ningún partido. Tamén é certo que só gañou un. Esta xornada empatou a 0 goles no campo do Baracaldo. A mellor ocasión esta, o remate de Carlier nos primeiros minutos da primeira parte. O Racing non tivo nin posesión nin ocasións. O dominio balón foi pro Baracaldo. Unhas veces errou por falta de puntería. Outras porque a defensa foi quen de desviar os lanzamentos. E a maioría das veces porque toparon con Reguero. El foi un dos artífices do empate colleitado en Baracaldo, empate que ten máis mérito tendo en conta as moitas baixas que tiña o Racing e que quedaron con 10 no minuto 5 da segunda parte. Foi expulsado Jonathan Martín. Tamén Rubén García viu o cartón amarelo e non poderá xogar a vindeira xornada. Máis baixas para Luisito. O empate a 1, o Racing suma un punto ante un rival directo, ante un equipo que está na zona baixa da clasificación, pero este resultado non lle permite ao conxunto ferrolán saír dos postos de descenso, moi lonxe do obxectivo do club, que é entrar na fase de ascenso á segunda división.